Ola, no día de hoxe imos conxugar o verbo semirregular servir. Estás preparado e preparada? Pois comezamos! Hoxe imos conxugar o verbo semirregular servir. Porén, antes, recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila moi ben. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. Moi doado. Pregúntolle á persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo semirregular servir. Moi importante, recorda que sen verbo non hai oración. Empezamos con modo indicativo. Presente de indicativo. Eu sirvo, ti serves, el, ela serve, nos servimos, vos servides, eles, elas serven. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu servía, ti servías, el, ela servía, nos servíamos, vos servíades, eles, elas servían. Pretérito perfecto de indicativo. Eu servín, ti serviches, el, ela serviu, nos servimos, vos servistes, eles, elas serviron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu servira, ti serviras, el, ela servira, nos serviramos, vos servirades, eles, elas servirán. Futuro de indicativo. Eu servirei, ti servirás, el, ela servirá, nos serviremos, vos serviredes, eles, elas servirán. Futuro condicional de indicativo. Eu serviría, ti servirías, el, ela serviría, nos serviríamos, vos serviríades, eles, elas servirían. Tócalle ao modo subxuntivo. Presente de subxuntivo. Eu sirva, ti sirvas, el, ela sirva, nos sirvamos, vos sirvades, eles, elas sirvan. Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu servise, ti servises, el, ela servise, nos servísemos, vos servísedes,
eles, elas servisen. Futuro de subxuntivo e infinitivo conxugado que coinciden na mesma forma verbal. Eu servir, ti servires, el, ela servir, nos servirmos, vos servirdes, eles, elas serviren. Continuamos co modo imperativo. Sirve, ti, servide vos. Rematamos coas formas nominais. Son 3 as formas nominais: infinitivo, servir, serundio, servindo, participio, servido. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ámbolos dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe na que conxugamos o verbo semirregular servir. E agora tócache. Escribe as seguintes formas verbais de servir. A segunda persoa do plural do presente de subxuntivo, a terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo e a primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo. Xa o sabes? Pois vexamos a solución. As respostas son: a segunda persoa do plural do presente de subxuntivo é sirvades. A terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo é servise. E a primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo é servín. ¡Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.